de Teixido, sei que ou vas de morto ou vas de vivo. A San Andrés de Teixido, a San Andrés de Teixido, sei que ou vas de morto ou vas de vivo. Pero nós non temos medo. A autonomía dos nosos profesionais e a capacidade de control sobre os orzamentos e recursos asignados á área sanitaria do Salnés. Temos os índices máis baixos de camas, quirófanos, facultativos, persoal sanitario e non sanitario por cada 10.000 habitantes de toda Galicia, así como o presuposto máis baixo asignado por persona protexida. Isto significa que teñen condenado os veciños e veciñas do Salnés a unha sanidade de segunda categoría. Pero unha vez que perdamos a capacidade de decidir sobre a planificación e recursos da área, todas esas deficiencias veránse notablemente incrementadas. Paralizarase a programación de novos servizos especializados axeitados ás necesidades dos nosos cidadáns. Máis quirófanos, unidade de coidados intensivos, mellora en urxencias e moitos outros que con esta decisión teránse convertido nun desexo incumplible. Seguramente, ademais, se abandonarán os compromisos xa previstos de melloras nos centros de saúde e no propio hospital, podendo chegar a desaparecer prestacións que hoxe en día se realizan no Salnés polo seu traslado a Pontevedra. Nótese, non? ¡No, no, no! ¡A privatización! ¡No, no, no! ¡A privatización! ¡No, no, no! ¡A privatización! ¡No, no, no! ¡A privatización!